Pois a verdade é que sí, que a miña primeira vez que estou aquí presentando o festival Redondela en Curto, experiencia increíble, a verdade é que estou tremendamente agradecida porque neste caso Fernando se puxera en contacto comigo para presentar este ano o festival. Era a primeira vez que veixo o festival e por unha parte estou presentando e por outra tamén sou un membro do xurado. Encantaronme todas as curtas, a verdade a experiencia tamén de estar no xurado é increíble, poder será casi unha das primeiras en visionar todas as curtas, unha pasada, calidade estupenda, unha organización impresionante, os compañeiros, bueno, toda a verdade é que é unha experiencia moi gratificante, estou tremendamente contenta e feliz por estar aquí presentando este ano o festival. Sentíaste un pouco xestionada, non? Porque veías que había un montón de curtas que xa estaban premiadas e claro, dices, teño que votalas tamén eu, pero é moi complicado, había unha calidade impresionante, os cortos unha auténtica pasada, a verdade que a interpretación dos actores e actrices increíble, a temática das curtas, la verdade que foi unha labor complicada, pero bueno, como decía antes, foi algo, a verdade, tremendamente, a min por menos gratificoume moitísimo. Pois todos os momentos foron especiais, quizáis o momento máis especial foi onte con esa sección Andaina, non? Que a verdade é que están facendo unha labor impresionante, a Asociación Andaina, que subese ao escenario Manuel, creo que se chamaba o rapaz que ten síndrome de Down, un tío, vamos, increíble, super especial, os curtos tamén que estaban seleccionados para esta sección Andaina, a verdade é que nos daban unha lección de vida abraiante, me encantaron. E quizáis fose ese o momento máis especial para min, pero bueno, todos foron especiais, a verdade que sí. Pois mira, levo a verdade que toda a miña vida traballando como presentadora e actriz, é un traballo que me apasiona, imagino como a todos os actores e todos os artistas, e agora pois adentreime aí un pouquiño nunha aventura que se chama Que Más Ver, que é unha produtora que montamos, o que estamos a facer é un pouco facer unha cobertura audiovisual online da cultura da zona do Baixo Miño, bueno, facendo documentais, gravando festas, gravando eventos, temos un calendario de ocio, a verdade é que estamos aí, vamos, inmersos na cultura do Baixo Miño a tope. A verdade é que é unha experiencia nova, moi gratificante, moi feliz nesta nova etapa da miña vida. Bueno, decir que vou vestida dunha diseñadora galega, unha diseñadora de Tui, que ten unha tenda en Porriño, que se chama Noa Estévez, cun diseño impresionante, deixoume dos modelos para este festival, que a verdade é que o merecía.